E a primeira futgal pecha a súa primeira volta co derbi comarcal entre o Unión e o Valiño. O Abanqueiro recibe ao Flavia e a Esteirana viaxa a Bastavales. Tamén volve a competición na primeira futgal e o fai cun derbi de opostos no grupo 5. O Unión e o Valiño mediránse nun agardado duelo no que os dous irán a polos 3 puntos, mentres que o Abanqueiro precisa sumar ante o Flavia para afastarse da zona perigosa. O Unión e o Valiño chegan a esta 17ª xornada con dous percorridos case que opostos. Os de Asado son terceiros do grupo, ocupando postos de promoción dende hai varias xornadas, logo de sumar 36 puntos. Pola contra, os de Cabo de Cruz son antepenúltimos e levan case toda a liga en posto de descenso, dos que poden fuxir se gañan e pincha o amanecer. Os rianxeiros chegan a este derbi co traballo feito nos adestramentos e logo de pechar o ano cunha derrota, un triunfo e un empate, este último ante o Flavia. Os de Boiro, pola súa banda, gañaron 2 encontros e perderon o derradeiro disputado, no que se mediron o Cordeiro. Agora os dous equipos do Barbanza veránse as caras sobre o verde do Municipal de Vilas para loitar por 3 importantes puntos. O derbi vivirase o domingo ás 5 da tarde. O Abanqueiro estrea o 2026 ante a súa afección e o fará co obxectivo claro de facerse co triunfo. Os boirenses precisan os 3 puntos para escalar postos na táboa, xa que son 14º e teñen só 3 puntos de marxe co descenso. Para iso deberán xogar un bon contra ante o Flavia, 10º clasificado. Os da Charca caeron pola mínima ante o Agolada no derradeiro encontro do 2025 e queren comezar o ano con outra dinámica. E o seu rival desta fin de semana, o Flavia, fíxose cun loitado empate ante Unión. Abanqueiro e Flavia teñen unha cita mañá sábado ás 6 da tarde en Vista Alegre. E no grupo 2, o único representante da comarca ten as cousas moi difíciles, pero non imposibles. A Esteirana, último clasificado, soña con regresar cun triunfo que lle chegue a loita pola permanencia, xa que agora mesmo está a 10 puntos da salvación. De feito, o seu rival, o Bastavales, é 15º e marca a zona tranquila da táboa con 19 puntos. Os muradáns encadean 3 derrotas seguidas, a última un claro 0-4 ante o Cire Melide, e queren poñer fin a esta xeira. O Bastavales gañou por 1-3. A Esteirana, que colleu forzas no parón, quere darlle a volta á situación e isto pasa por puntuar este domingo. O Municipal de Brión acolle este duelo co Bastavales que arrancará ás 5 da tarde.